Hola, hola, Sogers. Os en preguntas na rúa, vamos a ver as pansoliñas e intentaremos cantar con algúns de vos. Nas miñas curiosidades falaremos dos doces de Nadal. E falando de doces, en A Masa na Casa veremos como se fai un brownie. No reto faremos o coello rechoncho. E remataremos sempre con música, Gringrelos. ¡Pontexogos! TV. Hola a todas e todos e benvidos a Pontexogos TV. Primeiro que todo imos presentarnos. Somos Michi Pablo E Ravi. e hoxe volvemos a ir á rúa a facer unhas preguntiñas. Chicos, queredes velas? Sí. Pois sen máis demora, Dentro vídeo. ¿Gustan as panxoliñas? Me encantan. ¿Sí? Sí. Cancións de Navidad. Sí. Los villancicos? Sí, gústame, ¿a que sí? Un pouco. Me gustan las canciones de Halloween. Sí. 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 Sí, ¿Sí? te gusta, cariño. ¿Los villancicos? Sí, ¿Sí? ¿Y a ti gustan as panxoliñas? ¿Y a ti? También. También. ¿Me poderías decirme cal é a túa favorita? non sei, gustan moitas. No colexio non sei que canta, pero na casa que máis lle gusta é a Reborriquito. Tamborileiros. Es que me gustan todas. Santa Claus chegou á cidade. Pero mira como beben los peces en el río. A miña de Rodolfo, claramente, A de que Rodolfo? ten marchiña, sí, te vai ben. La del turrón en Martapán. El peces en el río. E podesme cantar un pouquiño da canción? Arre, anda máis deprisa que chegamos tarde. Los pastorcillos ven a su rey, ropom pom pom, ropom pom pom. Hacia Belén va una burra, rin rin, no me reventaba, no me reventé. Santa Claus llegó a la ciudad. Pero mira cómo ven por ver a Dios nacido. Cal é a túa favorita? La de Belén, campanas de Belén. Campana sobre campana. Campana sobre campana. Campana sobre campana. y sobre campana una. Asómate a la ventana. Ese niño la cuna. Belén, Campanas de Belén. que los ángeles cantan, que nuevas nos traéis. Non me deixan de sorprender. Agora sí, é o meu momento. O que todos estamos a esperar. As videocuriosidades dentro vídeo. Benvidas e benvidos, Sogers. Hoxe falaremos de cousas moi ricas. Comezamos falando de Francia, onde ten orixen o tronco de Nadal. Coñecédelo. É un postre con forma de tronco o máis parecido ao dunha árbore, pero está feito de bizcoito, cuberto de chocolate e recheo de crema. Ten unha pinta incrible. Acordadevos cando vos falei do solsticio de inverno? Pois esta tradición de servilo durante o Nadal provén de esa mesma celebración, na que se queimaba un tronquiño durante 3 días. Só que agora o tronquiño o comemos. Outra tradición deliciosa é a dos panetones, que son eses pans moi grandes con pequenos froitos e pasas que seguro que algunha vez probastes. Teñen a súa orixe en Italia e conta a lenda que comenzouse con esta tradición fai moitos anos cando na cena dun importante señor o postre que tiñan para ofrecer queimouse e tiveron que sacar un pan doce que fixo un dos axudantes. Tivo tanto éxito que a partir desa data todos os anos é tradición tomalo. Que curiosidades máis doces as de hoxe. Deixovos con vos sabor de boca. Ata outro día. Pablo, sabes que toca agora? Pode que ver unha peli? Con flocos de millo. Non, a masa na casa. Encántame, outro día paseino genial. Bueno, pero a ver se se faz un pouco mellor, Levo toda a semana practicando, verás que o fago genial.
Vale, imos velo, dentro vídeo. Hola Sogers, estamos un día máis aquí en Praza España para gravar a sección A Masa na Casa. Hola Ana, como estás? Moi ben, Pablo, que tal saíron as galletas na túa casa? Pois a verdade é que sacas o tema, saírome fatal. Non había arreglo posible, ni con decoración, nin con nada. Vas ter que vir a miña casa a enseñarme como se fan de verdad. Non te preocupes, hoxe imos preparar un brownie. En serio? É o meu postre favorito, pero a verdade é que é bastante complicado de facer. Bueno, este é algo especial porque ten doce de leite. Ah, é un brownie con sorpresa. Sí, e vaiche encantar. Imos! Pois, imos. Xa estamos na cociña da nosa reposteira Ana, que hoxe toca facer o brownie. Así que Ana, como imos facer ese brownie? Imos facer un brownie de doce de leite, vale? Imos ver os ingredientes. Temos por aquí 115 de manteiga, 210 de azúcar moreno, 3 ovos medianos, 150 de fariña e 160 de chocolate troceado. Tamén imos engadirlle 2 culleres de cacao en polvo e unha pizca de sal. Vale? Imos comezar. O primeiro de todo, imos tamizar a fariña. Vale? Queres facelo ti, Pablo? De acordo. Vale? Sabes como? Vou botar toda, vale? E facemos así. Dentro da cunca, vale? Perfecto. E reservamos por aquí e imos comezar. Cascamos os ovos. E botamos o azucre. Collemos a batidora. Imos bater os ovos, vale, coa batidora a velocidade media, vale? Vale, esta mezcla ten que espumar, vale? 3 minutiños batendo. Que iso de espumar, para que os Sogers o entendan na casa? Pois que faga un pouquiño de espuma o ovo, ves? Vale, esta mezcla xa temos lista, vale? Quitamos as varillas. E agora imos derreter o chocolate. Metemos o chocolate troceado no micro e 30 segundos, de 30 en 30, vale? Para que non se queme. Moi ben, pois xa temos o chocolate listo e agora imos meter a manteiga no microondas tamén, pouquiño a pouco, hasta derretir toda. Pois xa temos lista a manteiga e agora imos mesturar o chocolate e a manteiga. Collemos unha cunca e botamos o chocolate. Delicioso, Pablo, ti sabes o que é a lengua de gato? Pois claro, Ana, os gatos tamén teñen lengua. Non, a de cociña. Utilizades lingua en cociña? Xírate. Un poquinho máis. Tes un aí xusto detrás. Podes collela. Ah, claro. É isto. Iso é. Moi ben. Graciñas, Pablo. E botamos a manteiga, vale? E mesturamos. Saberás o que son as varillas, Pablo? As varillas. A min soame de bicicleta, iso. Isto é. Vale, e vemos que a mezcla xa está lista. Está todo mesturado. E imos coller a mezcla que tiñamos de antes, dos ovos e o azucre, e o imos meter. Unha vez que teñamos toda a masa dentro, mesturamos.
Vale, Pablo, agora temos que incorporar as 2 culleres de cacao en pó. Vale? Collemos o cacao. Mesturamos de novo, con cuidado. Vale, e por último, é moi importante, botamos a pizca de sal. E por que iso da pizca de sal? Pois é para que sepa moito máis o doce. A pizca de sal é moi importante na repostería. Mesturamos de novo. Carai, que pinta ten isto. E canto falta máis ou menos, Ana? Pois mira, xa non falta nada, vale? Estamos no último paso. Cal é este paso? Temos que engadir a fariña. A collemos, recordas que a tamizastes antes? E a botamos, pero, ollo, moito cuidado, vale? Por qué? Porque non podemos sobrebatir. Botamos a fariña e con movementos envolventes a imos mesturando. Parece moita ao principio, pero despois xa veredes como queda. Pois xa temos por aquí a mezcla lista. Que imos facer agora? Pois imos engadirlle o doce de leite, pero primeiro collemos o noso molde. Se non temos papel de forno na casa, o que temos que facer é poñerlle un pouco de manteiga, vale? Se lle poñemos o papel de forno, simplemente tenemos que botar a mestura enriba. Solo a metade, vale? A metade da masa. Por qué? Porque este é o momento de engadirlle o doce de leite. Ten sorpresa o brownie. Claro. Vale, así. Collemos o doce de leite, que podemos calentalo un pouco no micro, se queremos, vale, para que este máis líquido. E collemos unha cucharada e outra máis, ben fermosas. Mesturamos un pouquiño e botamos o resto do brownie. Collemos a lengua. Botámoslle máis doce de leite. Nunca sobra, verdad? A verdade é que non. Mesturamos de novo, un pouquiño. E xa temos o noso brownie. E agora aquí, forno. Pois sí, temos que meter o brownie ao forno durante máis ou menos 25 ou 30 minutiños, vale? Así que, alá vamos. Ten que estar a unha temperatura de 180 grados. Abrimos con cuidado o forno e introducimos na bandexa. 30 minutos, espero que a espera merezca a pena. Quedoume boísimo, eso que é a primeira vez que fago un brownie. Sí, fixeches moito ti. Home, eu tamicei a fariña. Bueno, imos cortalo, vale? Pero isto se corta coa man, non? Ah. Collemos o coitelo e o comemos, Bueno, parécete? como ti digas que eres a cociñeira. Pablo, se estás de volta, pasáchelo ben? A verdad que o brownie é o meu postre estela, estaba boísimo. Eso habrá que probar. A ver, hai un problema. Os acordades que outro día tropecei e caín? Pois os estaba vindo e tropecei, o brownie saiu voando e susto caeu na miña boca, sabes? Entonces... Sí, claro. Pablo, voute deixar de creer. Pero si eu sempre digo a verdad. Bueno, deixademos de pardadas. Imos a ver o reto de hoxe. Mellor, porque si non... A ver, que toca... Hoxe toca...
Coello rechoncho. Reto Coello rechoncho. No seguinte reto teredes que intentar meter tantas nubes na boca como sexa posible mentres decides Coello rechoncho. Non poden deixar de ver. Xa, eu quero que chegue mañá para ver que nos toca. Pois isto e moito máis vais poder atopar en Pontesogos TV. Lembra de seguirnos nas nosas redes sociais, onde atoparedes contido extra e novidades de Pontexogos. Recordade que vémonos mañán aquí en Pontesogos TV.